Temos con nós a Maica Rodríguez Domínguez, troteira, vai falar dos troteiros de Bande. Ela é mestre de educación infantil. Dende a infancia, xa que viviu en Santa Comba de Bande, pois bueno, a partir do 2000 recuperouse a figura do troteiro. É no Ribeiro, que está meu pai, se non me falas. Bueno, é verdad que está teu pai. É no Ribeiro que está seu pai tamén. Pero bueno, como troteira de Bande, decimos que no ano 2000 recuperouse a figura do troteiro, que desapareceu nos anos 50 e tal. E ela, dende o 2001, viste por primeira vez o troteiro con só 9 anos, o sea que xa é unha veterana, non? Na actualidade está detrás da página de Facebook Asociación Cultural Troteiros de Bande, así como é a persona encargada do contacto con prensa e coas entidades interesadas na máscara, así que se alguén está interesado no entroido de Bande, pois pode contactar con ela. Bueno, ten participado en diferentes eventos culturais, están facendo traballo de investigación para recuperar determinados ritos e elementos do entroido tradicional de Bande que foron desaparecendo, como aconteceu coa maior parte destes entroidos que foron perdendo parte da súa ritualidade e do significado dos seus ritos, non? E das cuestións, como falábamos, estas relacionadas co xénero, co estado civil, coa idade que tiñas que ter cada personaxe. E este ano, ademais, recuperaron parte deses ritos, desas tradicións, co cual están enriquecendo cada vez máis este entroido de Bande, cuxa personaxe máis coñecida, que non a única, son os troteiros. Entón, xa damoslle a voz a ela que é a que sabe desto. Moi boas tardes a todos e a todas, gracias por estar aquí. O gallá estuvera moita máis xente, e a moita máis xente lle interesara o tema do entroido, porque sería unha boa forma de que non se perdera ningunha tradición en relación ao entroido. Pero bueno, aquí estamos moita xente que sei de boa man que día tras día loita por manter vivas esas tradicións, entón, pois con iso xa me chega. E nada, moitas gracias tamén a Rafa por terme convidado e tamén, bueno, gracias aquí ao noso fotógrafo Roberto que, bueno, deixoume algunhas fotografías que ides ver, pois, bueno, ao longo da presentación. Teño que poñela así, co PDF, que xa o traía por si acaso, porque o PowerPoint non mo abre ben. Entón, bueno, non campa tanto, pero ídelas ver igual. Bueno, eu, como decía Rafa, son troteira dende que teño 9 anos. No 2000 recuperouse a máscara do troteiro. Diredes, con 9 anos recuperase xa, entérase, estaba moi posta. Non. Todo foi porque, cando daquelas se recuperou, un grupo de rapaces e rapazas novos foron á casa da miña nai, que daquela era costureira, e foron ensinándolle unhas fotografías para que ela lles puidera dicir pois como se podía recuperar ese traxe e arredor de que prezo andaría. Entón, claro, despois de que viñeran, fun, que é eso de troteiros, claro. Logo, ese ano, pois miña nai xa fixo arredóns de uns 20-25 traxes ese ano, e claro, estás na casa e ves como está facendo os traxes. E xa empezas. E o ano seguinte, pois xa despois de que pasara un entroido e que saíran eses primeiros troteiros, pois xa choromiquei eu a miña irmá que nos fixera un traxe. Entón, pois desde o 2001 son troteira e interesada nesto do entroido e de que non se perda e de que os meus fillos, os meus netos e os meus bisnetos e tataranetos poidan ser tamén troteiros e troteiras. Bueno, para os que non saibades, Bande está situado na provincia de Ourense, na comarca da Baixa Limia. Aí vedelo en vermello, bueno, somos raianos, por así decirlo, con Portugal. E, bueno, tamén decir aquí que na comarca da Baixa Limia tamén hai outros entroidos, por exemplo, están as madamitas de Entrimo, os cabreiros de Muiños, tamén hai reseñas de que en Lobeira había entroido e algunhas máscaras,
E tamén recentemente se recuperou outra máscara este ano, que son os follateiros e follateiras de Loios. E bueno, dito isto, ahora voume centrar no meu, sin quitarlle importancia ao resto de máscaras da comarca, pero bueno, xa sabe que o dun é o que máis vale. Entón vou vos falar pois, do Entroido de Bande. Primeiro vou vos falar do que é a máscara do troteiro, que é a que está un pouco consolidada, é a que se recoñece, por así dicilo, ao decir Entroido de Bande, ven unha imaxe á cabeza, é a dun troteiro. Vou vos falar un pouco do troteiro, a evolución desta figura ao longo do tempo, e tamén, bueno, das partes do traxe e da dinámica, que é quizáis o máis importante, como actúa, o que fai un troteiro. E logo, bueno, vou vos falar tamén doutras tradicións e máscaras que estamos recuperando este ano, bueno, despois de andar un pouco investigando polas aldeas cos máis vellos, pois recuperamos este ano os feos, outra figura que é o carneiro, e tamén unha tradición que había en case todas as aldeas do concello, que era a dos entroidos de palla. Bueno, falo vos xa agora do troteiro, da súa evolución histórica. Que eu coñeza, escrito, pois non hai moito, saberán o mellor aquí os da saga e demais, pero bueno, eu sí que teño un artigo de Bouza Brei, que é o máis antigo que conto, que é do 33, no que xa fala da figura do troteiro e define moi brevemente trazos pois, da súa vestimenta, que é unha base branca, que leva chocas e campaíñas, e sí que di algo moi peculiar, que foi mudando ao longo dos anos, eu entendo, que é que levaban un timoeiro de carro feito con correas vexetais para mallar a xente. Hoxe en día iso está sustituído por unha vara e non se malla. Iso foi algo que probablemente coa represión da época pois se deixou de mallar. E bueno, logo xa máis de cara a anos 50-60 sí que hai coñecemento de que se puxeran as máscaras e demais, hai incluso algunha fotografía, pero bueno, eran poucos os que vestían o traxe. Xa logo nos anos 80 é cando empezou un pouco xa a recuperarse. Unha veciña que se chama Mari Carmen Tejada e outra amiga que era mestra, tiñan uns traxes de troteiro na casa e decidiron sacalos, todos os entroidos. Empezaron nos anos 80, máis ou menos polo 86 ou así, saían uns 6, 7 troteiros en Bande, pero elas sempre dixeron que o troteiro era unha máscara que viña das aldeas e nos días de entroido baixaba a Bande, non era algo que nacera na vila propiamente, senón que era algo propio das aldeas e cada aldea tiña o seu entroido. Bueno, xa logo, no ano 2000, é cando ese grupo de mozas e mozas que vos contaba ao principio, pois decide recuperar pois a máscara, recuperar o troteiro. Aquí vou apuntar que, bueno, daquelas cando ese grupo de mozas e mozas investigou, centráronse sobre todo nesa máscara do troteiro que baixaba sobre todo e que había nas aldeas de Corbelle, Calvos e Sarreaos. Pero logo de estar estes últimos anos tamén indagando e demais, atopeime con que noutras aldeas tamén describen esta máscara do troteiro, pero con outro nome. A mesma estática, a mesma dinámica é unha igual, totalmente igual, pero sí que muda o nombre. Por exemplo, en Cadós, o que hoxe se coñece como troteiro, eles ali nesa aldea chamabanlle Bonitos. E, por exemplo, en Santa Comba eran máscaras, e tan só saían dúas. Entón, bueno, falevos un pouco agora de como é o troteiro e as partes do traxe. A base é branca, algo común a moitas máscaras, a moitísimas. Entón, é unha camisa branca e uns calzóns. Pois antigamente eran os calzóns de lenzo que usaban os homes e levábanos. Están, hoxe en día, adornados con cintas, con lazos de cores, pero dice que moitos anos atrás os adornos que se empregaban eran máis de tipo natural, eran hedras e o que había, porque os lazos son algo, digamos, máis recente. E logo tamén leva unha capa de gancho nas costas, como podes ver aí na imaxe, de ganchillo.
o que fan as aboas, que enchen os sofás, a tele, todo, pois nós pómolo nas costas, en vano. En vez de na tele, nas costas. E bueno, así sería un pouco esa parte por atrás, e ora por adiante, para que vexades tamén, pois leva un chapeu de palla e leva todo ao redor, leva postais. Esas postais, antes eran postais que os mozos e as mozas se mandaban pois cando eles estaban no servicio militar ou incluso algúns que estaban na emigración mandaban a postal, pois esa postal usábana para poñer no chapeu de troteiro. E logo tamén algo moi importante que levamos no chapeu é un espello. Leva un espello frontal. Os máis vellos din que ese espello é pois para espantar as bruxas, o mal de ollo, porque se alguén con mala mirada se ve reflexado no espello, pois é como unha forma de evitarlle esa mala mirada, ese embruxamento. E logo, bueno, levamos chocas, na actualidade levamos chocas, pero bueno, tamén se levaban campanillas que entiña, porque daquelas non é como hoxe que mercamos chocas para poñer, daquelas eran moitas veces as que o teu propio gando, os teus animais tiñan, e en Entroido collías e puñalas tú. E, bueno, logo levamos un pau, unha vara, e esa vara emprégase para faldrear. Faldrear que é? Levantar saias. Úsase para levantar as saias. E bueno, tamén hai quen di que ás veces, se non iba o pau, tamén iba a man. Hoxe en día vai solo o pau, podo volo dicir, antes non sei. E bueno, faldréase a todo o mundo en Entroido. Da igual quen sexa, unha saia que a leve posta, faldréase. Non se lle mira o que vai debaixo. E logo, bueno, levamos unhas polainas de coiro para cubrir o que é as pernas e tamén unha parte dos zapatos, porque tamén iso que comentaban as compañeras de cando se iba polos camiños, enlameirados e demais, para non manchar o que é o pantalón e demais. E bueno, xa o importante, que bueno, nesa foto, tendes aí non se ve moi ben, está o meu pai e unha veciña dunha das aldeas por servíndolle un chupito de licor. Eu creo que tamén é unha das imaxes máis características e máis propias do que facemos, que é ir polas aldeas e a xente convídanos a beber e a comer. Entón, iso, imos de aldea en aldea anunciando Entroido. Bouzabrei dicía que xa o troteiro saía ao pasar Reis. Cando se recuperou a máscara, sí que se empezou a sair os fins de semana ao pasar Reis ata chegar a Entroido. 4 fins de semana se facían todas as aldeas. Que pasa? Hoxe en día, por motivos de traballo, de poder combinar uns con outros, é-nos moi complicado. Entón, eliximos só un día. Iso que implica? Que en lugar de ter que facer ao mellor ese fin de semana 6 ou 7 aldeas, temos que facer 29 aldeas durante un sábado. Claro, levamos autobús, pero aínda así, ponlle que abra unha ou dúas casas en cada aldea, son moitos chupitos de licor. Pero bueno, o día seguinte dórmese. E bueno, iso, desprazámonos trotando, que bueno, é un paso que non é nin camiñar, nin correr, senón que é así, para facer soar as chocas. E bueno, dice que de aí pois ven o nome de troteiro, de trotar, de a forma de desplazarse. E bueno, o que vos contaba de que emprega o pau para faldrear, e entramos pois nas casas onde convidan a comer e beber os veciños. Na actualidade, pois que é o que fai o troteiro? Dende que se recuperou no ano 2000, pois facemos esa visita ás aldeas, o fin de semana antes pois dos días gordos de Entroido, que sería o sábado corredoiro, para que vos ubiquedes, non lle chamamos así, pero bueno, para que vos ubiquedes. E logo sería pois o domingo e martes de Entroido, que saímos tamén pola vila de Bande, polas rúas, polos bares, pois meténdonos un pouco ca xente, a saída da misa, esperar as mulleres, a faldrealas, bueno. E logo, pois tamén o domingo e martes de Entroido, que hai un desfile, pois os troteiros abren ese desfile, tamén, bueno, van un pouco de primeiros. Bueno, iso sería o que é o troteiro, que xa é unha máscara moi consolidada, é a máis representativa que temos, pero eu, que ás veces tamén non me para a cabeza, cando estou na cama digo, jolín, é que sería todo o mundo que se vestirían todos de troteira? Non o creo.
E como tamén teño unhos avós que son maiores, teñen 86 anos, pero conservan toda a memoria, pois contanme. E claro, entre esas cousas que me contan, pois sempre me contan outras cousas de como se facía o entroido. Entón, eu collo o móvil e sempre que miña abuela me empeza a falar, poño o móvil a gravar. Entón, moitas veces empezábame a contar de un entroido, e vamos así, vamos daquela maneira. Foi daí tamén de onde soube miña abuela, bueno, é de Santa Comba, de que se chamaban desa forma ali os troteiros. E, bueno, vas ligando unhas cousas con outras. E tamén, no pasado ano, recollín fotografías antigas. Recollín fotografías antigas e diredes, atopou fotografías, non. Atopei de máis de 1000 fotografías recollidas só unha do entroido. Pero para que me serviu? Porque no proceso de recoller intercambias moito ca xente. Entón, cando fun a algunha aldea para recoller algunha fotografía, aproveitaba para preguntar polo entroido. Nestas conversas ca xente foi de onde xurdiron estas máscaras e tradicións que recuperamos este ano. De todo iso que me contou a xente das diferentes aldeas, de aquelas outras cousas que había no entroido máis alado do que é o troteiro. Entón, vou vos falar dos feos, do carneiro e dos entroidos de palla. Os feos, sobre todo, baixo este nome, coñécense na aldea de Cadós, que é moi próxima ao que é a vila de Bande. Baixo que contaron os veciños, o último entroido que se fixo ali na aldea foi no ano 63. Logo, por causas da emigración e demais, non había xente, deixouse de facer o entroido. E este ano, pois foi a primeira vez que volveron saír os feos na aldea de Cadós. Ao igual que co troteiro, con que me atopo? Que baixo unha mesma descrición hai diferentes nomes. Actúan igual e visten igual, pero segundo a aldea chamanlle dun xeito ou doutro. Por exemplo, en Santa Comba, ise feo, o contraposto, o contrario do troteiro, que sería o que vai con roupas vellas e demais, agora vos conto, pois sería o que lle chaman farrapeiros. En Cadós, os feos, e, por exemplo, noutra aldea do concello, en Guín, fargalleiros. Entón, bueno, ahora conto-vos un pouco como é que viste e o que é que leva diferente do troteiro, un feo. Pois os feos visten farrapos, roupa bella e escura, todo ao contrario pois do troteiro, que vai de branco, é moi bonito. E máis, por iso en Cadós lle chamaban os bonitos, un os bonitos e outros eran os feos. Tamén levan chocas e na cara levan, pois igual que os troteiros, un tapete ou unha máscara de tea. Tamén incluso nos contan que algúns levan a cara pintada con carbuzo. Que máis? Eso, que dixen, viste farrapos, vale, aí é a mesma información, pero bueno, é outra foto, tampouco se ve moi ben, de outro dos feos que, bueno, que saíron este ano na aldea de Cadós. Ademais, visten pelexos e cornamenta, como vedes aí nas fotos. Moitas veces contanos, pois todos os carneiros que se mataban para unha festa ou as ovellas tal, gardábanse as pelicas para o entroido, para que puxeran os feos. E tamén algún viste coroza ou corocelo. É dicir, os feos é un grupo no que non hai unha homoxeneidade de forma de vestir. É roupa bella, cornos, pelexos, non hai ningún feo que sea igual a outro. Entón, incluso iso, de que, nalgún caso, algún feo, pois viste coroza ou corocelo. Pois neste caso é un corocelo, porque é enteiro, a coroza sería a que vai polo pescozo e leva a parte un pucho, porque é o máis tradicional da nosa zona e tamén o corocelo. E, bueno, fíxome especial ilusión tamén este ano sacar o corocelo, porque son bisneta de coroceiro. Entón, era unha tradición que se perdera, meu avó xa non aprendeu con seu pai a facer corozas, e, bueno, indagando, pois atopei algún vello que aínda sabía facelas, fomos coller os xuncos con meu pai, mallámolos, dilubámolos, non sabíamos moi ben se estaríamos facendo ben,
unha traballeira, puxémolos a secar, cando parecía que estaban secos, alá choveu, e agora valerán ao chover, non sabemos, bueno. Ao final ali chegamos con 2 feixes dixemos, non van chegar por unha coroza, chegamos ali con 2 feixes e dinos o home que nos iba a fer a coroza, bueno, tendes aí pa 4 ou 5 corozas. E digo, peso tanto traballo. Bueno, ao final, pois conseguimos que nos fixera un corocelo que tamén sacamos este ano e sacaremos, pois, por suposto, todos os anos a seguir. E, bueno, a dinámica dos feos, aparte de vestir deste xeito como vos dixen, que fan os feos? Métense coa xente, tiran cinza para manchar a xente, porque, bueno, disto de que che din, tirábamos, e digo eu, ás veces tamén, por comparar con fariña? Si, home, íbamos tirar fariña, tú que pensas? Claro, tiraban cinza, a fariña había que aproveitala, que non andaban as cousas tampouco para tirar fariña. E nada, tamén emborrallan a cara, porque, bueno, aquí contovos, moitas veces neste percorrido de aldea en aldea, agora facémolo tamén, con bus, camiñando, pero antes, pois, dende que era domingo de Entroido ata martes, ao mellor estaban camiñando día e noite, se ligaba iban á súa aldea, senón non iban. E, claro, cando era de noite, con que alumeaban? Pois con fachucos, e logo xa fachucos de palla, e logo xa cando chegaron os candiles diferentes, pois levaban o candil. Entón que faían? Pois con esa sucidade que vai deixando o candil, tamén usábano para pasar a mão e emborrallar a cara da xente. E, bueno, aquí tamén iso, o que vos dixen xa, que é un pouco iso, o feo é o contrario, o antagonista do troteiro. E, bueno, logo aquí está o carneiro, que é outra das figuras que tamén recuperamos. Non é ninguén que vista un carneiro, senón que o carneiro é a parte totalmente de unha persoa, así que necesita de unha persona para que o leve, pero o carneiro é iso, un carneiro, bueno, uns cornos, un pelexo que van colocados sobre un sistema con rodas e unhas pinzas. Entón, iso emprégase para zopar ou topar a xente. Creo que por aquí se di turrar ou algo así, non? Bueno, o que fan os carneiros cando son bravos. Realmente, cando nos contaron isto do carneiro, dixen, que guai, unhas pinzas parecidos que levan moitas zonas de Zamora. Poñémonos a facer o carneiro, as pinzas, iban moi ben, claro, sin cornos. Cando lle poñemos os cornos, e dixemos, isto tiña que ter algo máis. Unha rodiña vai haber que lle por polo menos. Entón, bueno, moitas veces eso, recuperas algo que che contan verbalmente sin unha foto, o sistema é moi difícil de sacalo. Entón, bueno, sí que nos dixeran como eran as pinzas, ensineille a xente da aldea de Cadós pois como era o modelo das pinzas, dixeron, sí, era así, e bueno, pois así tamén sacamos este ano o carneiro que foi zopando a xente. E logo xa por último, de outras tradicións que había e que estamos empezando a recuperar, é o dos entroidos de palla. Os entroidos de palla eran utilizados para, pois, a loita entre aldeas, basicamente. Uns facían un entroido de palla, pois, e levábanllos, pois, ás aldeas veciñas, ás aldeas do lado, e tamén, ao mesmo tempo que iban levando este entroido, pois iban cantando algunhas coplas relacionadas con habedes van ter o entroido todo o ano, porque, que pasaba? A quen lle quedaba o entroido a final dos días de entroido, é dicir, o martes de entroido, o que lle quedaba o entroido, pois esa aldea iba a sufrir unha serie de burlas e de mofas. Ai, quedou vos o entroido, ora tendelo que manter todo o ano. Entón iso, era feito de palla, vestido de roupa vella, e tamén se lle colocaban pois xenitais masculinos con un carozo e patacas. E incluso tamén, a veces, se lle colgaba pois un oso de cachucha, ou así algún oso se lle colgaba. Esta, por exemplo, foi unha das frases que me contou miña avoa, que lle colocaban, e di: "Ei que vos traemos o entroido, téndelo que acomedar, daille touciños e berzas e pro ano vímolo buscar.
os de Santa Comba. Porque cando os dunha aldea, os mozos, sobre todo, eran os que facían isto, lle levaban un entroido, porque nós chamámoslle entroido, non é nin meco, nin é o entroido. O boneco en sí chamase entroido. Entón, cando lle levaban o entroido á aldea veciña, pois o que facían era deixar tamén un letreiro. Ás veces firmábano poñéndolle, pois somos os de Santa Comba, os de Los Bosandaos ou os de calquera aldea. Ás veces non, pero xa desconfiaban. Entón, que facían? Cando vían o entroido colgado, normalmente colgabanllo na árbore máis alta, onde lle fora máis difícil de quitar, collían e ibanllo levar de volta. Así podían botar toda a noite. Incluso ao mellor esperaban, vamos esperar, daquela non había WhatsApp, entón decían, ás 2 da mañá levantámonos todos para ir levar o entroidor de Lobos Andaos. Que pasa? Levaronlle o entroidor de Lobos Andaos ás 2 da mañá, pero de Lobos Andaos levantáronse ás 4 e levaronlle de volta. Entón era iso un pouco a loita entre as aldeas e demais. E bueno, aunando todo isto que vos contei, dos feos, do entroido de palla e do carneiro, pois este ano pois decidimos pois recuperar isto todo e sacalo pois en conxunto. Chamámoslle o Luns Feo. É un nombre inventado, pero gustounos facelo así, porque foi un día que queremos recuperar e no que se lle dé máis peso a estas outras tradicións que había. Ademais, pois dos toteiros, que sí que queremos que siga sendo unha figura moi representativa, pero tamén queremos pois que se vexa un pouco que tamén había outras tradicións que son moi importantes e que tampouco se deben perder. Entón iso, o que fixemos foi, e pretendemos facer de aquí para adiante, pois levámoslle un entroido de palla facendo o percorrido a pé, saímos dende Bande, fomos a pé ata Cadós, deixámoslle ali un entroido de palla, un pouco pequeno, esperemos que o ano que ven poidamos facer máis grande, e bueno, a comitiva que iba a levarlle o entroido, pois éramos feos e feas, e tamén levábamos pois o carneiro. Por que a Cadós? Pois porque, sobre todo, da aldea de Cadós foi unha das aldeas nas que a xente máis colaborou e máis nos contou. Porque incluso, bueno, nos contaron e de outras aldeas de arredor que o entroido de Cadós era o mellor entroido. Que eran, ademais de que tiñan gaiteiros na aldea, entón facían festa a calquera hora, era un dos entroidos máis bonitos. Incluso facían comedia e demais, que era un entroido moi bonito. Entón decidimos que, aínda que queden moi poucos veciños, porque só hai 3 veciños, pois decidimos que, para empezar, era un bo sitio. Pois era como un pouco devolverlles esa ilusión que no 63 perderon cando fieron o último entroido. E nada, os feos, bueno, baixaban da aldea a Vila de Bande, e iso que vos contei, alumeaban con fachucos, fixose no xa de noite, levábamos uns fachuquiños pequenos, a ver, hoxe en día sabemos que non nos imos perder, pero bueno, por recuperalo tamén, encendemos uns fachuquiños, cando se nos fixo de noite, e logo, bueno, tiramos cinza, e tamén, pois, tocamos e bailamos, porque cando un grupo dunha aldea de entroidos composto por troteiros, feos demais, iba a visitar a unha aldea veciña, o que facían tamén era levar pandeiretas e música, e cantaban cando chegaban. Cando chegaban, si nesa aldea había algún outro grupo, algúns outros entroidos actuando, esperaban. Cando se marchaban, entraban eles, facían a súa comedia, e cando acababan, pois ao mellor os veciños da aldea pois tamén lle daban chourizos ou se invitaban a algo. E cantaban e bailaban. E bueno, eso foi un pouco o que intentamos facer este ano. Esperamos que cada ano poida ir a mellor. Foi un pouco como de proba, tampouco quixemos involucrar a demasiada xente, por iso medo tamén de se logo non estamos saídos, se non... Entón dixemos, vámoslo facer poucos, intentar a ver como sae. Entón a idea xa para o ano é pois facer partícipe a moita máis xente e elixir outra aldea para visitar. A idea é que cada ano pois se visite pois cos feos, levarlle un entroido a unha aldea. Entón, a nosa idea pois en torno ao que é o entroido de Bande é
pois, sobre todo, seguir mantendo a figura do troteiro como figura principal tamén que é do noso entroido, intentar consolidar pois o lunsfeo do que vos falei e as figuras e tradicións que hai arredor, e tamén intentar recuperar a comedia que se facía, esa burla e demais, porque eso era algo moi importante que había no entroido e que se perdeu. Agora a xente fai unha comparsa ou viste calquera cousa en lugar de, ao mellor, vestir roupa bella que atopas e ir facendo de vello ou ir facendo de outra cousa. Por exemplo, contáronos que incluso algúns rapaces un ano estuveran 2 meses collendo ratas no río, entrenaran as ratas e ese ano no entroido a súa comedia, a súa representación que fixeran era que as ratas eran trapecistas. Logo, por exemplo, era moi común ir de matrimonio e demais, e así. E, bueno, tamén intentar recuperar as coplas do entroido que temos coñecemento que cantaban os troteiros e demais, que, bueno, levamos anos intentando recuperalas, pero é un pouco complicado. Está aí en mans dun rapaz, pero, bueno, está sendo algo complicado. Pero, a ver se non os anos podemos ter algo. E nada, con isto, bueno, finalizo con esa frase que para mí é moi importante de Celso Emilio Ferreiro, que é un poeta de Celanova, que é, bueno, veciño noso, que di que miña nai deu os camiños e o meu pai deixou o mar, non tiñan máis que deixar, nin eu penso máis deixar. E, bueno, a ver, eu de por si son moi sentida, herdeiro do meu pai, emociono-me moito con estas cousas, e sobre todo porque, bueno, este ano, tanto meu pai como miña nai, que para mí son moi importantes, e tamén po entroido de Bande, son uns dos troteiros fundamentais, pois non puideron sair, meu pai está malo dun brazo, miña nai dunha perna, e, bueno, noteinos moito en falta, entón, con esta frase e con esta foto, que é o meu pai de costas, vestido de troteiro, queríalle, pois, un pouco facer homenaxe, xa que non puido aproveitar os días de entroido para sair. E, bueno, con isto volvemos á idea de sentimento que elas tamén transmitían, para que vexades un pouco que o importante que é para nós o entroido, o sentilo, é o que se sufre non podendo sair un ano co traxe, porque sufriron moito, aínda que non o dixeron, sufriron moito. E, bueno, agora vou vos poñer un pequeniño vídeo, moi pequeno, que, bueno, son algunhas das imaxes pois dos troteiros polas aldeas, deste ano dos feos e demais, bueno, acompañadas dunha música tamén moi especial, que é o Alalá de Bande, que é un alalá moi bonito, e, bueno, que este alalá é dun veciño noso de Bande, Moisés Quintas, que, bueno, acaba de quitar agora un libro CD que se chama Terra e Alma, e neste libro CD sai o alalá de Bande, entón, pois decidín que era un bo fondo para estas imaxes.
E máis nada. Bueno, que gracias a todos pola atención, que sempre digo, non me vou enrollar, bueno, é pequena, pero despois sempre meto moitas cousas. E nada, se tedes algunha pregunta, pois, o que saiba contesto. Ahora temos un turno de preguntas. Eu quero facer unha pregunta, xa que estou aquí, como quedou o turno. Os entroidos, meter o entroido nas aldeas de Arao, sempre se fixo o luns ou facía o martes pola noite? Eso facíase o martes, porque claro, era o día que remataba o entroido o martes pola noite, entón acababa o entroido e a quen lle quedaba tiña que mantelo todo o ano. Quedara o entroido, comía o entroido. Este ano, aproveitando pois, que saíamos e visitábamos unha aldea, decidimos pois, levar o entroido luns, porque o martes, pois o mismo, ninguén estamos en Bande, uns en Coruña, Salvaterra, Vigo, unha en Inglaterra que veu de vacacións só pa sair e levar o entroido a K2. Entón, claro, pois éranos moi difícil facelo o martes, que sería o propio día. Entón, bueno, aproveitando, pois aproveitamos para facer a tradición non no propio día que se faría, que é unha idea que sí que intentaremos, pero bueno, levámoslo así, pero non é o propio día o luns. Pero sí que os grupos de entroidos saían, o que me di miña avó é de domingo a martes. Eso non se e veñen os entroidos non sei onde, vámonos ver. E veñen os non había nin horarios, nin saíase domingo, saíase luns, saíase martes. Ata que o martes á noite acababa o entroido, saíase seguido. Eses días, pois, casi non se traballaba, era para disfrutar do entroido. Para que entenderan, porque se non se entende que se te deixan o moneco e que xa non tes opción de... Claro, sí. Porque o martes pola noite acaba o entroido e o mércoles distinto. Sí. Entón, esa era a clave. Tuve a ocasión de falar cunha persona de Corbelle, que tiña máis ou menos entre 55 e 60 anos. En relación a iso dos entroidos de palla, me falaba que o día de fin de ano que levaban as aldeas tamén o que chamaban o ano novo e o ano vello. Non sei se tes coñecemento deso. Non. Pero sei un pouco o rango de idade da persoa. Sí que sei que, bueno, en zonas ao millor próximas, que realmente Castro Leboreiro e por aí, que de carretera, de estrada hai moito tempo, pero de monte, con esas aldeas de Bande, de Pereira, Corbella e demais, hai moi pouco. Sei que aí sí que teñen unha tradición, bueno, de queimar en fin de ano tamén, ou en ano vello, un boneco ou palla tamén. Eso o levaban e deixaban, pois, na casa de unha persoa que se distinguira, pois, portarse desano, digamos, ben coa sociedade, co resto de aldeas do concello, e deixaban ano novo que era un boneco de palla vestido, pois, de bonito. E, sin embargo, unha persona, pois, que fixera mal a comunidade, lle deixaban o novello que era un boneco de palla vestido, pois, de feo. E quizás teña relación co de... Pois se preguntaba se... Non, pois non. Xa me dirás que... Unha pregunta? Mira que hasta o ano que ven non hai oportunidade, Comedes o entroido? Comedes o entroido xa hai que deixarlle ali. Eu quería preguntar, en xeral, si hai da Xunta ou de alguén axudas de todo tipo, non só económicas, senón outro tipo de apoios para recuperar e manter as figuras, porque os mellores entroidos están, sin menospreciar outros, pero están concentrados en Ourense, e Ourense é unha zona de moito emigrante, entonces supón moito esforzo que sigan continuando con eles, non? Entonces quería saber se hai algún tipo de apoio, non sei económico, se non... A nós, por exemplo, sí que temos o respaldo do Concello, xa desde que se comezou. Sí que no ano 2000, cando se recuperou, viñera unha axuda para recuperar pois o traxe. Non sei daquelas, tiña 9 anos, non entendía tanto de economía, pero bueno, nin entendo hoxe. Pero bueno, sí que lles aportaron unha pequena porcentaxe, por exemplo, dos zapatos, das chocas, para cada persoa que fixo o traxe. Hoxe en día, pois, cada persoa ten feito o seu. Si que contamos co axuda do Concello, que nos, pois, páganos o microbús, o minibús, co que nos movemos o día que visitamos as aldeas, e tamén unha comida e bebida que levamos ese día.
E tamén, bueno, páganos o xantar do domingo de Entroido e do martes de Entroido. Si que por parte do Concello, pois, nese sentido, pois non temos queixa. Logo, pois, o resto. Mais ou menos eu creo que como todos os Entroidos. Se lle preguntas aos outros... Consellería de Cultura... Eso vou non contestar eu, porque non quedo calado eu aquí, vamos. O tema non se trata de que che den 4 duros para facer un traxe. O Entroido é un fenómeno cultural do mundo rural. O mundo rural estáse desfacendo, está desaparecendo a xente, non estáse perdendo moitas destas tradicións. Basicamente a Xunta non ten nin idea do que é o Entroido, nin o que ten entre mans. Non? Hoxe podedes escoitar a 3 persoas, bueno, 3 non, 5 persoas, das que manteñen vivo o Entroido, e chegar a entender o que significa eso, que é unha auténtica religión, no seu sentimento, na súa estrutura, no seu fondo, deslavazada, en algúns aspectos. Eles pensan que isto é un espectáculo turístico. Están o desvirtuando, prostituindo, destrozando, permitindo atentados constantes contra o noso patrimonio inmaterial, como é as prohibicións dos ritos parodísticos que falamos onte. De nada sirve coller e polos a desfilar en agosto pola Praza do Obradoiro, misturados con un torneo de baloncesto para que 4 turistas se fagan fotos. Eso chamás o farían cos pasos de Semana Santa, porque eso hai que respetalo. Pero isto vale todo, ou por a servir canapés en Fitur. O sea, non teñen nin idea. Nin idea. Non están dando nin un 2%, que 2%? Nada da axuda que deberían dar. Eles non teñen que meter as poutas ali. O que teñen é que darlle a posibilidade a xente, darlle cartos e financiación para que eles se organizan, porque levan facendo toda a vida e fano perfectamente. E cada vez que queren meter algunha administración, o que queren acabar convertindo nun desfile donde clonan hasta o infinito determinada máscara descontextualizada e polas a desfilar rodeado de Spiderman. Eso que se está facendo a nivel do que eles chaman promoción turística. Eso que eu opino. Esta parte do vídeo borrámola porque non quero que quede nin en Facebook, nin en Twitter, nin nada, vale? Juan Carlos. Mira que che van quitar os 4 duros con la... Non quita nada que se non poda. Nós, na zona de Chantada, na zona de Raqueira, temos o Concello, subimos o ano pasado, que vendeu a bomba a platillo de 1.800 euros, e cada ano nos daba 600, a xente dixo, vexas que subida a subvención. Pero que pasou? Tiña a coletilla que non dixera. Según antes pagaban papelería, pagaban unha serie de gastos, automáticamente recordaban. Consecuencia, 1.800 euros, pero non chegan para pagar os gastos. Diputación de Lugo, 3.000 euros. Empezamos con 5.000, fai 4 ou 5 anos. Vamos en 3.000 e baixar. Xunta de Galicia, o que dicía Rafa, Xunta de Galicia o que lle interesa moi fácil, interés turístico. Consecuencia de interés turístico, estás pillado no pescozo. Sello de Xunta de Galicia por diante e non eres un troido, eres Xunta de Galicia que vas pa aquí e vas en nombre da Xunta de Galicia. Nós empezamos a preparar a documentación para interés turístico e temos aí a pequena pelea tal. A opinión personal miña, se dependera de min, teño a propia autonomía e por 2 ou 3.000 euros me lo curro, se fai falta me lo pongo del bolsillo, pero nadie me mangonea. Entonces, aí está a cousa e aí está. Sin embargo, eso, a Xunta de Galicia, nós, teóricamente, mirade unha cousa, como estou dicindo, somos o único entroido que existe na provincia de Lugo. Estamos mantendo nunha aldea donde non hai 40 vecinos durante o ano, que é o Mar Novo que ten 60 anos. O sea que responde a edad que chega a ter a xente da aldea. E, sin embargo, eu particularmente non me baixo os pantalones por 1.500 ou 2.000 euros. Cando nós temos un presuposto de 11.000 euros, temos 4.000 e pico, 4.800 de subvención para todo o ano. Que eso non incluye o entroido, eso non incluye salir a charlas, a demostracións, a eso por estilo, que temos que costear do noso bolsillo. Entón, por eso, para costear un poquinho máis, non me teño que baixar os pantalones a tener. Mira, de todas formas, por exemplo, na Cera, nós loitamos para que si fora interés turístico. Xa tuvemos que loitar desde a propia asociación
Nós fixemos os trámites, nós comemos todo o petate, tivemos entre PP e PSOE, que eran os que, bueno, e o Bloque que estaban a dictar, querían porse a etiqueta de eles habían conseguido. Total, que ao final fixémoslo nós, conseguimoslo nós, dalle 3.000 euros a dallos o Concello, e o Concello non che dice, a asociación toma 3.000 euros e dispós, non. O Concello, pois, págache, pois, o que llámame, o autobús, a comida ao sábado, o autobús do sábado e domingo, e acabou. O entroido moito máis. Eu levo, xa, todos os fines de semana, desde o 5 de xaneiro hasta hoxe, todos os fines de semana salindo da miña casa e indo de un lado para outro, eu poño a miña gasolina, eu poño a comida, eu sacrifico o tempo de estar ca familia, porque, olha, o meu home non pertence a este mundo, entonces, pero sí, son sacrificios personais que faz porque o vives, porque o sintes. Eu nunca me vestín de celo, só non quita de que eu sinto, pero non que igual ou máis, bueno, máis non, pero igual que o que pon atrás, é sacrificio personal. Eu creo que é sacrificio personal de cada un dos entroidos que estamos aquí e os que non estamos e os que pasan de vir e de facer, sin máis. Eu creo que é un pouco que dicer, non merece a pena por baixarse os pantanos ante Nike para que despois che sigan de como tens que facer o teu entroido. Ou, pois, agora demos che cartas para que tú fixeras, pois agora tens que vir a Santiago aquel día de setembro ou de agosto, ou tens que ir a non sei onde, porque ao final non che compensa, porque tú non eres eso. Totalmente, tú non eres eso. Eu falaba que dicía antes, o felo sin a xente das aldeas non é felo. Entonces, non nos interesa. Bueno. Se hai algunha pregunta que querades facer a calquera dos que participaron hoxe, facémola, e se non, damos por pechado a xornada deste ano, deixamos o entroido da Xunta, que fai... Non lle deixamos. Non lle deixamos. Bueno, alguna pregunta máis? Non, pois, bueno, moitas grazas por vir un ano máis. Nos seguiremos co noso traballo de investigación, divulgación do entroido galego, porque consideramos, como parafraseando a Ramón Tecet, que é das poucas causas que merecen a pena neste asqueroso mundo. Seguiremos dando voz a xente que mantén viva esta tradición. Esperamos, neste caso, sí, seguir contando co apoio do Concello de Pontevedra, que parece mentira, pero a veces dan máis cartos para este acto que outros concellos para manter vivos entroidos por aí. E se non nos temos, farémoslo igual. E esperemos non seguir sufrindo os atentados constantes que estamos sufrindo con todas estas cuestións que afectan ao noso entroido. A modernidade, entre aspas, e moitos aspectos desta vida urbana e loca están acabando con moitos dos ritos do entroido, igual que as teles de plasma acabaron cos tapetes de ganchillo e xa non se poden colocar, pero bueno, hai que ir adaptándose e hai que ir sobrevivendo. Eu darlle as grazas de novo aos participantes hoxe, a Rita, a Maica, ao Carlos, a Iván, a todos vos por estar aquí, e doxe nun ano e que viva o entroido.